Boa tarde. Boa tarde. Benvidas de novo, benvidos. Despois deste momento de comida, de reencontro, de conversa, retomamos a xornada. Bueno, tocounos unha hora que adoita ser algo complicada, a hora desta de despois de comer. Temos que facelo moi ben para, bueno, cando menos para non molestar os que estén botando unha soneca e os outros que estén entretidos, non? Mirade, temos unha franxa aquí de unha hora e algo, para que lle titulamos Mesa de Experiencias. Digamos que o que pretendemos aquí é que se desenvolva unha conversa fluida, pero unha conversa dirixida e enfocalizada en algúns aspectos que teñen que ver con isto, coa experiencia, non? Con 4 persoas que teñen unha experiencia interesante, longa e importante en coordinar clubs de lectura, e con eles e con elas imos tratar de pescudar sobre as claves, as cuestións fundamentais, non? Algúnas cousas das que seguro, de certo que a moitas e moitos de vos vos teñen preocupado, están aí, bueno, cando pensades como facer co club, como, bueno, pues para que vaya o mellor posible, non? A ver se conseguimos que, bueno, pues eso, que a todo o canto saben e o que atesouran na súa experiencia as 4 persoas que me acompañan aquí, pois vos podan trasladar algunhas desas claves importantes, non? E para presentalas e para presentalos, mellor que facelo eu, pois pensamos que era bo que fixéramos unha primeira rolda de intervencións, porque unha das cousas importantes deste panel, desta mesa, é que as 4 persoas que están aquí representan a clubs de lectura que son moi diferentes no seu contexto. Eso parecíanos tamén moi enriquecedor e interesante nesta conversa, non? Que os clubs perten de centros moi distintos, de lugares distantes e de realidades, de contextos socioculturais diferentes, vale? Co cual, empezamos, se vos parece, por esa rolda moi breve, pero sí, de presentación e de contar como é o vosso clube, non? Donde estades, por exemplo, non sei, podemos empezar por Merce, xa que estás aí, nesa esquina. Boa tarde a todas e a todos. E, bueno, como di Paco, intentaremos non dormirvos ou non molestar no sono, non? Eu veño do CIC Compostela, que é un centro integrado de formación profesional aquí de Compostela. Ten un alumnado sobre 1100 persoas, é un centro grande, 2 edificios, e é o primeiro ano que se fai un club de lectura que tivo, en principio, máis éxito do que esperábamos, porque, por exemplo, o profesorado non nos coñecemos entre nós. Eu traballo na quenda de tarde, pero non coñezo os compañeiros e compañeiras que traballan pola mañá, e recibimos alumnado dende 16 anos nas EFEs básicas a persoas adultas, nos ciclos superiores e tamén nos ciclos de grau medio. Entón, enfocamos o club intentando atraer ao maior número posible de xente, e ao principio foi un pouco desastre porque non se achegaba ninguén, e despois dun mes conseguimos poñer en andamento 7 clubs de lectura de alumnado e un do profesorado, que para ser así o primeiro ano non está nada mal. E, bueno, pois así penso que para introducir que... Sí, para introducir está ben, un centro de formación profesional integrado, ao principio un pouco desastre, isto pode que pasara a máis de unha, non? Pero que rapidamente conseguiron 7 grupos e están aí. É o primeiro ano neste centro, evidentemente Merce ten unha experiencia moito máis longa coordinando clubs de lectura noutros centros, non? Paula. Bueno, hola a todas e todos. Eu son Paula, son mestra de AL no CEIP de Cervo, e é o meu segundo ano coordinando un club de lectura, pero realmente os clubs de lectura en Cervo teñen unha vida moito máis longa, xa que o primeiro club fíxose no 2011, cun grupiño moi pequeno de sexto, que se chamaban os Tragalibros. E en canto aos clubs de lectura de familias, tiveron lugar, o primeiro tivo lugar no 2019, e este ano contamos con 3 clubs de lectura de alumnos e alumnas,
un de quinto, un de sexto e un de cuarto, e con un club de lecturas de familias. A verdade é que a acollida, para ser un cole pequeno, que non o dixen, somos 118 nenos e nenas, a verdade é que ten moi boa acollida o club de lectura. E estou un poquinho nerviosa, así que pidovos perdón. Moi ben. Rodrigo. Eu son Rodrigo, supero a Paula en nerviosismo. Estou no IES Xelmírez 1 en Santiago, que é un centro con alrededor de 800 alumnos e alumnas entre quenda de diurno e nocturno. É o meu segundo ano nese centro e é o meu primeiro ano coordinando un clube de lectura en calqueira centro, porque son recén chegado á docencia. Estou encantado, realmente o clube de lectura xa ten unha longa trayectoria porque hai un equipo detrás del que dende a biblioteca que o leva coordinando, esa persoa está aquí entre vós, non lle vou pedir que se ponga de pé, aínda que debería por terme traído a poñerme eu aquí. Olga, bueno, xa sabes que falo de ti. Pero en todo caso estou encantado, porque é un grupo de cuarto de ESO, son moi pouquiñas, son 5 rapazas nada máis, todas altamente motivadas, así como en primeiro de ESO, en segundo, creo que o alumnado hai entre 20, alrededor de 20 persoas, no meu somos 5, entón é moi doado de coordinar. Nada máis. Vale, moi ben, e nos queda Manuel, que, bueno, xa te presentas, Manuel, ainda que seguramente pois xa é ben coñecido de moitas e moitos de vos tamén, non? Boas tardes, eu son Manolo, orientador do CEIP de Laredo. Laredo é un cole de infantil e primaria dunha liña con unhas clases cos niveis entre 21 e 25 alumnos e alumnas. Temos moita xente, pouco espazo e moito entusiasmo. O Club de Lectura de Laredo comezou o pasado curso de forma virtual. Era un club interxeracional formado por nais, profas e alumnos e alumnas de terceiro a sexto de primaria. E este ano decidimos facelo virtual. Reunímonos todos os mércores de 4 a 5, en horario extraescolar, como unha actividade fora do período lectivo. E tratamos de enfocar a lectura de forma integral. É dicir, moitas veces nos preguntan como é posible que maiores lectores menos experimentados podan convivir compartir un club. Creemos que é posible si comparten a idea de que a lectura é unha forma de crear comunidade. E iso é o que estamos intentando desde o pasado ano. E a verdade é que facemos tamén outras actividades, facemos algunha viaxe, visitas, e tamén tratamos de contribuir ao traballo da biblioteca, que forma parte de Plan B dende hai unha década. Moi ben. Bueno, xa entón quedan presentadas as 4 testemunhas, non? Agora, digo vos que, bueno, pues preparamos un pequeno guión, algunhas cuestións que nos parecían importante abordar, non? Porque nos parecía que eran, bueno, pues cuestións fundamentais, cuestións clave. Imos abordarlas así un pouco, unha por unha, non? Porque hai como dúas primeiras fundamentais que falábamos, non? É dicir, cando nos enfrentamos, organizamos un club de lectura, grupos de lectura, alrededor de unhas lecturas, e decimos, bueno, primeira cuestión, que imos ler, non? Que ler no club de lectura? E como facedes vos? Contádenos. Quen quere empezar? Aquí xa podemos cambiar de orde, non fai falta que veña de Merce para aquí todo o rato. Eu empezo sin problema. Sí, Rodrigo. Sí, eu como máis ou menos coñecía un pouco as 5 persoas que iban a estar no clube de lectura, o libro inicial, bueno, a idea era poder ler polo menos 4 ou 5 obras durante o curso. Ao final foron menos porque vas adiando as cousas por exames e por outras historias. Ao final só demos leído 3. A primeira proposta foi miña. Apetecíame empezar cunha obra en galego. Empezamos con Infamia.
que foi moi ben acollida, francamente, leímos a cara, bueno, fixemos o traballo alrededor de finais de novembro, e logo, en cambio, nas seguintes sí que lles deixei a elas, digo elas porque foron 5 rapazas, realmente, as que eran só rapazas, non había nenos. Entón, deixei a elas que escolleran, que propuxesen eles a seguinte. A proposta que saía de todas, prácticamente, non sei se vos pasou, era Lolita, non sei por qué, todas querían ler Lolita, e ao final, como eu son profe de inglés, pois deixamos, non sei por qué, pero optamos por outra obra, apetecíalles algo de xénero gótico, entón decantámonos por Frankenstein, e leímola en inglés, como era da miña materia, e fixémolo en versión original. E logo, en cambio, a última obra sí que tivo que tocar Lolita. E foron propostas delas. Esta cuestión de escolledes, como escolledes as lecturas, si son así escollas por parte de quen coordina, por parte dos que participan no club, como facedes os demais? En Cervo, por exemplo, houve varias, barallaronse varias opcións. Nalgúns anos eran os nenos os que escollían entre varios libros e por votación, e este ano decidimos nos presentarlle 2 libros, que eran Mamá e quero ser Ziggy Stardust e Selís, o guieiro das botellas de mar. Entón, presentábamosles un breve resumo e os nenos escollían a que se querían apuntar. E a verdade é que os 2 tiveron moi boa aceptación. E con respecto ao club de familias, ao final tamén un pouco similar, presentámoslles un ábano máis amplo de opcións e son as mamás as que van votando a través do blog da biblioteca, non anquisa, as que votan o libro que queren ler. E tivemos que facer tamén dúas edicións pola boa acollida e polo éxito que tuvo. O noso caso é un pouco un modelo mixto. O coordinador propón as lecturas, pero propón varias lecturas simultáneas que logo vamos compartindo e intercambiando. Este ano, por exemplo, empezamos con un libro proposto por unha dos membros do club, unha nena de quinto, que propuxo ler Sonreír, de Reina Tegelmeier. E a partir de aí, pois, ese libro leu a que todos os membros do club leímos Sonreír, leímos Dos hermanas, leímos Drama, leímos Coraje, e ese foi, pois, esos 4 libros estuveron circulando e estuvemos compartíndoos durante os 2 primeiros meses. A partir de aí, pois, eu propuxen, sin embargo, un modelo distinto, de decir, bueno, ahora vamos a ler todos o mesmo libro e de forma simultánea. E foi o libro de Mil cousas poden pasar, o libro 1 de Jacobo Fernández Serrano, que está aquí, afortunadamente, como clubista. E ese foi un enfoque de compartir a lectura totalmente distinto, ¿no? Al ser a lectura simultánea, pois abordábamos cada 15 días pois unha parte do libro do que íbamos identificando enigmas e solucións de trama, que son as que xeralmente permiten a progresión na lectura. Despois tamén hai outros criterios que tuvemos e a veces aconsellarnos do calendario, ¿no? E pois de algún acontecimiento leímos, por exemplo, con motivo do Día das Letras Galegas, dedicámoslo a traballar o tema da poesía e o teatro, porque non queríamos, digamos, utilizar solo lecturas de narrativa ou de ficción, que esas se daban no centro en outro ámbito. E iso, por exemplo, foi moi interesante. E, por último, damoslle moitísima importancia a lectura compartida en altavoz. E en ese sentido, pues, tuvimos a fortuna de que, bueno, eu contaba por razóns personais con un inédito de Agustín Fernández Paz, dunha obra para títeres que publicara no seu momento en 1996, Os Gardiáns do Corazón do Bosque.
E ese libro, bueno, ese texto, nos serviu para mobilizar dúas sesións de lectura en alta voz e de interpretación do texto, que foi un éxito tremendo. É dicir, a lectura ten, en definitiva, moitos camiños, sempre con dúas intencións, que é un pouco o que nos move. Que a lectura sea unha competencia habilitante. É dicir, a lectura sirve para algo. É dicir, moitas veces pensamos que unha competencia académica, competencia escolar, que nos sirve para ler outras cousas. Non, nos habilita como lectores e nos habilita tamén como os propios cidadáns. E a segunda cuestión, que é moito máis complexa, é a formación do criterio do lector literario, que neso é moi interesante o que estamos, ou nos parece a nós polo menos, someternos todos a que as persoas adultas e as crianzas estén todas no mesmo nivel. É dicir, e se lemos un texto en altavoz, o lee tanto a nai dun escolar como a súa profesora, como o propio escolar, non? E iso está creando, a verdade, unha dinámica da que nos sentimos moi entusiasmados. O pasado sábado fomos a visitar a casa de Rosalía en tren desde Redondela a Padrón, que é unha viaxe preciosa polas Rías Baixas, non? E a verdade é que non pensábamos que creáramos un vínculo tan emocional como comprobamos na viaxe que fixéramos. E eu creo que eso é bonito. Sí, bueno, tamén. Creo que hai moitos. Mira, isto que abre, claro, Manuel, abre todo un camiño, máis alá desta cuestión que estábamos empezando, non, de decir que ler, non? Tamén é a cuestión que facemos co que lemos, non? Que iniciativas, Pero antes de continuar por aí, non? Porque empezamos a abrir con estas reflexións de Manuel, non sei se querías decir algunha cousa sobre, Merce, que faltabas, non? Sobre o criterio, non? Para decir, que ledes no Club de Lectura? Cales son os criterios que utilizades para escoller? É dicir, bueno, vamos ler este libro, porque falamos un pouco de quen escolle os libros, non? Bueno, os tres comentastes un pouco, non? Como enfocades esta cuestión, pero tamén é unha cuestión interesante decir como escollemos en base a que criterios, non? Ou seja, cando decidimos se este é un libro suficientemente bo ou non, ou nos parece, non? Para poñelo en común, non? Bueno, en principio eu fixen unha proposta cando se redactou o proxecto, xa con unha listaxe de libros que quedaba aberta tanto ao profesorado que despois se sumou ao proxecto, como, por suposto, o alumnado. Pero nas primeiras reunións fixéronse varias propostas, entón, por exemplo, o alumnado que se achegou da FP básica, que se crearon despois tres clubs diferentes, un grupo claramente quería ler manga. Entón, eu, por exemplo, non son especialista en manga, pero unha compañeira animouse a levar o club de lectura de manga. E eu empecé a traballar, por exemplo, con outros dous grupos que decían que non lles gustaba ler, que querían probar, pero, bueno, porque eu con eses grupos quedábame, o día que comían no centro, quedábamos de 3 a 4 antes da clase de inglés, que era a miña, para facer algo que tiña que ver cos libros, pero que era... Entón, comenzamos traballando transmedia, narrativas transmedia, non? Porque iso como que non era ler, pero tiñan que escribir despois. E despois, como xa viña a aula de inglés, pois xa enlazábamos aquelo que víramos, rematábamos o final, creábamos finais diferentes. E pouquiño a pouco foise creando comunidade, como comentaba Manolo, e introducimos a poesía, por exemplo, con poemas de Carlos Negro, que lle resultaban moi próximos, e pouco a pouco algunha cousiña máis, non? Pero así foi como traballamos, por exemplo, cos clubs da básica. Outro grupo que estudaba inglés,
quería ler en inglés. Claro, son un profe de inglés, como lles vas a decir que no? Pero querían ler novelas famosas. Como novelas famosas, sí, sí. Pero no, A Volta ao Mundo en 80 días, Julio Verne, digo, por que non? Pero sodes capaces de ler original? No, adaptado. Eu non son partidaria de ler novelas adaptadas, pero deixeilles. Digo, bueno, pues empezamos por aquí e pouco a pouco xa fun eu despois introducindo, pues, por exemplo, a Chimamanda, que lemos en inglés, e despois vimos o TED Talk de Todas debemos ser feministas, bueno, así a pouquiños, non? E, por exemplo, esta xente despois reflexionaba sobre o que lía nunha especie de... non era un blog, era un Padlet que tiñamos colaborativo. Cos ciclos superiores de cociña e de servizos, bueno, comezou o Club de Lectura do Profesorado, que aí sí que lexín eu as lecturas, teño así as primeiras, porque quería enganchar o máximo número posible de persoas, entón algo que acababan de publicar e que era atractivo e que tiña poucas páxinas, porque despois falamos do alumnado, pero si ten moitas páxinas no... entón Sara Mesa acababa de publicar Perrita Country e digo, isto tenía que gustar a todo o mundo que teña animais, que, bueno, había, e efectivamente foi un éxito, non? E entón, a través de aí, pois xa fomos consensuando un poquinho máis, pero eu sempre levaba algunha proposta. E o día que organizábamos este club de lectura, comíamos no centro, no gastrobar, que hai un menú por 5 euros, e entón o alumnado que estaba na cociña e o alumnado de servizos que estaba facendo as prácticas nese momento sabían que libro íamos a comentar e preparaban un menú que tivera algo que ver coa historia. Isto foi moi bonito, porque xordeu, non? Con profesor de cociña. Entón empezouse a falar do club de lectura, vin, así, a poucos, non? E despois, por exemplo, este alumnado de cociña, pois decía, por que non facemos algo con recetas de cociña en inglés? Digo, pois sí, bueno, e unhas cousas foron levando a outras. Limos libros de recetas de cociña en inglés, en galego, etcétera, etcétera. Bueno, ideas ideas super, criterios moi interesantes, porque ademais comparten un fundamento, ¿no? Que decir, os criterios están supeditados a que aparezan os lectores e que veñan os lectores, non? A captar. Despois, pouquiño a pouco, non? Aínda que haxa que empezar por isto que, bueno, máis de última xeración e con poucas páxinas, sobre todo para profes, non? Si fai falta, e logo pouco a pouco xa irán lendo cousas máis complexas, non? Algún criterio máis que queríades comentar, Rodrigo, Paula, que algunha cousa que vos mova na selección das lecturas, non? Porque se non pasamos isto a comentar un pouco máis estes aspectos que abría Manolo, non? Cando dice, empezamos compartindo unha lectura alrededor dunha mesma autora, non? Que despois nos levou a pensar, oye, se lemos todos o mesmo libro e comentamos os avances que vamos dando pola trama ou polos temas e tal, vos como facedes? Facedes así? Que outras actividades se van, digamos, desenvolvendo a partir da lectura, ademais do que é, pois eso, a actividade, digamos, fundamental do club, non? Que é falar sobre as lecturas, non? Contádenos un pouco así por riba. Sí, nos no noso caso non tiñamos outras actividades en paralelo. Sí que a partir da lectura de Frankenstein eu propuselles que fixeran o debuxo que saía no seu imaginario despois da lectura do libro, non? A ver se eran capaces de facer un debuxo que non tivese que ver coa imaxe que xa temos concebida a partir da película. E sí que saíron imaxes moi curiosas que non tiñan, algunha delas non tiñan nada que ver co monstro tal e como o coñecemos. Pero non fixemos outras actividades e é certo que a este grupo de cuarto de ESO, bueno, noteinos un pouco preguiceiras. De feito, en algún caso, nin siquiera das 5 persoas que eran, nin siquiera todas leran o libro para cando chegamos ao...
produciu algunha sensación, algunha situación incluso un pouco, bueno, que non puidemos desenvolver ben a actividade porque dicían, non nos contes o final, e dixen, bueno, se non podemos falar do final da novela despois do tempo que tivemos para lela, pois é unha pena, non? E no cole de Cervo? No noso caso intentamos relacionar a selección das lecturas co PDI que estamos a traballar ese ano. E a verdade é que este ano correspondeuse, bueno, estivemos traballando Mensana Incorpore Sano é o título e relacionábamos a saúde mental, a saúde física e a saúde do medio. E a verdade é que tanto un libro como o outro prestáronse moitísimo para abordar esa temática. E despois que, bueno, eu son unha persoa bastante activa, intento transmitirlles aos nenos, entonces nunha das primeiras sesións empezaba a sesión con a canción de David Bowie, que había algúns nenos que sí que o coñecían e outros non. E entonces despois foron eles e elas as que xa me solicitaban, Paula, eu sei que actividade moderna ou movida vamos a facer. Entón tamén intentaba focalizar ou enfocar un pouco o club de lectura e as sesións en función das súas peticións. Nos, como outras actividades, a partir da lectura, que é máis complexo e nos está costando máis, que é escribir sobre o que lemos, ou falar sobre o que lemos. Entón, hai colaboración co proxecto da Radio na Biblioteca, temos colaboración coa experiencia de O Faro na escola, que, bueno, de alguma forma é como periódico escolar. E agora esta semana pasada o que si elaboramos foron as recomendacións do Club de Lectura de lecturas para o verán para os compañeros e compañeras do centro, co criterio de que todos os libros que recomendemos son libros que lemos. Iso é moi importante, non? Entón, de alguna forma, pois é como unha forma de presentármonos e de compartir o que lemos. Ahora temos que, nestes días que quedan do curso, elaborar o cartelón grande, porque foi un dos debates que houve. Eu propoñía facer unha relación, pero eso lles parecía extremadamente aburrido e que non o iba a ler ninguén. E iso, bueno, pues tamén nos axuda a que a fase de compartir as lecturas tamén require das súas habilidades, non? E é certo que somos moi detallistas pois no que é a cultura do libro. Constantemente pois lemos os paratextos de cada título, as páxinas de créditos ou incluso os elementos de lectura extendida que pode haber en algúns libros. Por exemplo, o libro que temos como lectura de verán é A cidade do átomo, de Iria Misa, e ese é un libro que, por fortuna, os editores e a autora publica tamén por medio de códigos QR pois acceso a vídeos de YouTube, a fotografías e outro material. E eso, por exemplo, ese costume de ler co teléfono na man, pois é algo que estamos tratando de enfocar, que non é doado en primaria, porque en primaria non teñen móviles, non? Entón, eso nos entra en, bueno, non teñen móviles a maior parte, ou a maior parte do noso club de lectura. Pero, bueno, a lectura extendida é outro tema que me parece interesante, como, e non o podemos facer este ano, ler en formatos que non fora estrictamente o papel. Entón, a ver se o próximo ano pois somos capaces tamén de hibridar o funcionamento do club, pois ademais de compartir os libros impresos, compartir algunha lectura en tableta ou en e-reader. Ou incorporarlle, non, algún elemento de transmediático que, como falabas, Merce, non? Outra cousa, mira, volvendo antes para non perder de vista o esencial dos clubs de lectura, non? O esencial dos clubs de lectura que ten que ver coa conversa, non? Porque un club de lectura en si mesmo,
como digamos, elemento fundacional ten a conversa, non? O diálogo. E nos, nun estudo que se fixo pois, cos clubs de lectura, con unha selección de un número grande de clubs de lectura de toda Galicia, hai no 18, curso de 18, que se non me equivoco, non? 18, 19 ou 17, 18. Sí. É un estudo que tedes a gozo de dispor na rede, que está publicado pola Consellería. Se detallaban, bastantes observacións interesantes, e unha delas era que nos interesou moito, non? Porque este carácter conversacional e dialogado, non, dos clubs de lectura favorecía, ademais, non, dun desenvolvemento de coñecemento e de comprensión, de capacidade lectora, de educación literaria, pero tamén de habilidades sociais que teñen que ver con esa conversa, teñen que ver tamén con isto que decías, Manuel, que me pareceu moi interesante sobre o que estades observando no voso cole cando vedes esta cuestión máis horizontal, non? Na participación nos clubs entre o profesorado, o alumnado, as familias, mesmo que sexa rapaces moi pequenos, non? Entón, como vedes isto? Como enfocades esta cuestión da conversa, non? Como facedes algunha, digamos, iniciativa específica ou algo que queirades comentar que vos parece que funciona mellor ou, non sei, sobre esta cuestión das habilidades sociais que se promoven, non? No funcionamento dos clubs, non? Que decides? No meu caso, chamame moita atención porque nunha das primeiras sesións tamén lacei unha pregunta ao aire e o primeiro que fixeron todas foi levantar a man. Entón, comentámosles e falamos. Cando vamos a un sitio fora do cole e vemos que estamos mantendo unha conversa con alguén, levantamos a man para falar ou agardamos e cando vemos que a outra persona remata, empezamos nós. Entón, claro, foi unha reflexión que eles tamén fixeron e a verdade é que nos costou, pero, chegamos a conseguir respetarnos. Son nenos pequenos, nenas pequenas, entonces a inmediatez é algo que teñen moi presente e querer dicilo e dicilo xa. Entón, a verdade que nese sentido síntome moi orgullosa e despois con respecto a outras habilidades conversacionales ou máis ben sociales ou habilidades para a vida, sí que é certo que o sentimento de responsabilidade, ao final eles e elas tiñan que ser responsables de traer o libro, traer os capítulos lidos, intentar ser reflexivos co que leran para ter unha participación activa. E despois, sobre todo, tamén o sentimento de, que creo que falou Blanca Mata pola mañá, tamén o comento Manolo, de comunidade e de pertenza. É algo que me parece maravilloso e que sí que se crea cos clubs, que estamos aquí, todos contamos, todas somos importantes e, sobre todo, que decía eso, Blanca pola mañá, de o que se di aquí non sale de aquí. Entón, ese sentimento de confidencialidade parece moi bonito. Sí, totalmente de acordo. E aprender a escoitar a outra persoa, a poñerse no lugar da outra persoa, o respeto por opinións diversas, o respeto pola diversidade. Sí. Eu sobre ese particular me parece moi importante que todos os membros que conversen no mesmo plano. De feito, a propia disposición en círculo, nos utilizamos as mesas da biblioteca sempre como se fose unha gran asamblea. O que pasa que tamén é certo que como actividade que se prolonga ao longo do tempo ten que haber como picos de entusiasmo e de interese, non? E para nós sempre é o contacto co autor ou coa autora, non? Este ano tuvemos dous encontros, un con Pereto Baruela, porque outro das lecturas que tuvemos foron os 6 títulos da serie de Formigas, e outra co autor e o ilustrador de Cocotibur, Rafael Fernández Lorenzo. Entón, en esos momentos cando hai que poñer en funcionamento todas as habilidades en un contexto distinto do que é a conversa habitual que mantemos, non? E aí, o que comentaban os colegas, da responsabilidade da persoa que se fai cargo de saudar, de despedir, de moderar, é dicir, que nunca é o coordinador do club, sino sempre un dos membros. É importante, como tamén é importante volver a ler para compartir a lectura co
o autor, non? E aí é, de algún xeito, pois, onde nos poñemos máis a prova, e hasta ahora, pois, a verdade é que foron momentos bonitos tamén. Eu estou aprendendo un montón. O que dicíades vos do respeto, da responsabilidade, o respeto conseguímolo, bueno, eso estaba viña xa da casa. A responsabilidade en canto ás lecturas, vexo que eu fun demasiado laxo con elas, porque, pois, eso, ás veces non cumplían co prazo. Pero sí que tratábamos, polo menos, como dicía Manolo, de estar todos no mesmo nivel. Comíamos xuntos o día dos clubes de lectura, que os martes quedábamos para comer xuntas. Entón sí que se creaba, bueno, as rapazas de cuarto de ESO son probablemente un pouco máis reservadas, ou mellor que os rapaces os máis cativos, que son máis espontáneos. Entón había moitas veces que forzar un pouco a conversa, non? Ou bueno, lanzar así, tirarlles da lingua. Pero eu estou anotando un montón de ideas para o ano que ven. Eu quero transmitirle a Rodrigo que tamén tiven ese momento de fracaso, de que había nenos que non traían os capítulos lidos, e buscamos solucións entre todas. Entón, a verdade que tamén foi moi... Eu, o sea, recoñecín o meu erro porque como coordinadora ou mediadora, pois pode que non os motivara o suficiente, entonces, bueno, pois saliron ideas como mandarnos unha mensaxe polo EVA o día antes, ou poñer unha alarma no reloxo para acordarnos de ler, ou poñer o libro nun sitio visible para que estiverais sempre presente. Entón, bueno, que tamén tiven esa parte negativa, quizás, que ao final é o erro como medio de aprendizaxe. E é unha oportunidade de aprender. Sí, señor, moi ben. Claro que sí, entender, claro, que os clubs son actividades educativas, non? Nas que estamos aprendendo. Estas cosas non estamos tanto para comprobar que son así, sino como para cultivalas, non? Pero sí está moi interesante, non, a reflexión sobre estas cualidades, non, que ten o diálogo como ferramenta, non, para construir cidadanía, para habilidades sociais interesantes e tal, porque efectivamente estamos aí desde, bueno, xa non temos que levantar a man, temos que escoitar un pouco con máis cuidado que din os demais, respetar as opinións, e aí entra con esta cuestión de pertenza e esta digamos, mención que fixo merce á diversidade, non? Outra das cuestións interesantes que tamén neste informe se miraban como moi claras, non? Os clubs de lectura como ferramenta a prol da atención á diversidade, dunha atención á diversidade ben entendida, non? Nos centros de ensino, como útiles, non? E moito, pois, por ese carácter, non, de abeiro dos diferentes, non? Un lugar donde esta idea de que o que se fala aquí queda aquí, donde esas profes están nun plano máis horizontal, donde ninguén ten por que agochar as súas características que por veces son diversas, non? Moito nos clubs de manga, nos clubs que teñen que ver con esta lectura máis deste estilo, hai moita diversidade aí que aflora, non? Pero aflora porque pode, non? Non sei, que vos parece? Que comentades sobre isto? Que observades? Bueno, penso que somos quen de crear espazos donde se sinten libres, e entón, se hai algunha temática que lles interesa, pois unha temática van tamén a solicitar lecturas ou preguntar, e outras veces tú xa as vas presentando de maneira transversal se pensas que pode haber un interese, non? Pois, temática LGTBI, feminismo, medio ambiente, e entón iso vai creando debate, xente que ao mellor non se atrevía a dar unha serie de opinións diante do seu grupo, aí ve que son ben recibidas esas pois saídas do armario incluso en algunha situación. Normalizar o que hai nos centros escolares. Sí. Dende o positivismo, claro. Claro. Que máis que sí, a verdade é que é un espazo de inclusión o club, é dicir, non só porque poden participar como no noso caso
un par de alumnos que son considerados que teñen necesidades específicas de apoio educativo, senón tamén polo que decía Mercedes agora, de que é un espazo seguro tamén, é dicir, donde o que falamos pois sempre é necesario, non? De todas formas, non é doado cando utilizamos a linguaxe, a lectura en voz alta, valorar ese exercicio, non? Porque, bueno, porque hai algunhas persoas, algúns lectores ou lectoras que eso pode supoñerles unha dificultade suplementaria. E iso é algo que o coordinador ten sempre que ter en conta para que non se produzan situacións de exclusión. Eso sí que o vivimos en algúns momentos. Bueno, vos queredes comentar algo sobre isto? Bueno, xa o comentabas, non, Paula? Sí, por exemplo, no libro de Iria Misa traballase aborda o transxénero. Entón, a verdade que sí que tamén me sorprendeu positivamente. Sí que son nenos e nenas moi traballados neses aspectos e saliron temas e conversas que eu non consideraría que podría ter con nenos e con nenas, sino máis ben con adultos, e realmente que me sorprenderon. Por exemplo, había un neno que se cuestionaba porque nas tendas de roupa hai o xénero de a roupa considerada de home e a roupa considerada de muller, cando debería de ser roupa. Entón, que un neno de quinto che verbaliza algo así, pois pensas, hai esperanza. E a verdade que é algo moi, moi motivante. E despois, con respecto ao da atención á diversidade, sendo a ele, unha das nenas é alumna miña e pediume, por favor, se podíamos traballar os capítulos na miña aula para que ela se sentira máis segura á hora de levar a cabo a sesión conxunta. E a verdade que tamén me pareceu moi bonito porque era algo que lle daba confianza a ela e que, por suposto, a min tamén podía traballar os meus obxectivos a través da lectura do libro. Entonces, bueno, veste con cousas ou aparecen retos polo medio que che fan despertar e dicir, veña. Son espazos de confianza, non? Que procuran de liberdade, de seguridade, que procuran que se escoitamos e poñemos a orella atenta, pois podemos escoitar do alumnado cosas que ao mellor resulta non tan doado, non? Porque, mirad unha cousa que temos anotada como importante para comentar, que, bueno, de algún xeito xa foi xurdindo polo camiño, non? Pero é esta cuestión de como animamos a participar, non? En xeral, quero dicir, tamén falar un pouco dos criterios, non? Porque, digamos que, para nós, os clubs de lectura teñen que ser espazos nos que se anime a participar a todo tipo de lectores, non? E cando intentamos decir, bueno, vamos facer grupos de lectura, intentamos facer grupos, e tamén, sobre todo, digamos que é máis fácil, máis doado traballar con quen xa é lector, e xa quere ler, non? E xa lle gusta, e xa digamos, traballar a favor, non? Duns alumnos, dunhas alumnas que xa son lectores, que o mellor traballar pois con alumnado que ten máis dificultades, alumnado que o mellor pois non ten tantas ganas de ler ou non rexeita de alguma maneira esta actividade, non? Entón, bueno, no caso de Mercedes, penso que xa comentou bastante, non? Porque ela arrancou ali no seu centro, tivo que, bueno, pois traballar claramente pois para animar ao máis posible a todo o mundo a participar nos cursos de lectura, non? E vos como facedes? Facedes tamén así ou tedes outros criterios máis de outro tipo? Eu claramente o ano que ven terei que utilizar outros, porque só tiven 5, terei que pensar en, non sei, cousas que non se poden dicir aquí. Eu creo que penso que cando inicialmente fomos preguntando polas aulas xa a resposta era como sabida. Non, aquí non vai ninguén, xa sabes, aí tes que preguntar no grupo de A ou no grupo de C, pero aquí xa sabes que non. Entón, sí que efectivamente fai falta algo para atraer ao persoal, porque senón parece que, bueno, entendo tamén que con alumnado de cuarto de ESO é máis difícil que cos máis cativos, porque, bueno, teñen outro nivel de o mellor de responsabilidades académicas e, sobre todo, de distraccións, penso eu. Vamos, teñen a lectura eu pola miña experiencia persoal na casa tamén vexo que a lectura nun momento
ocupou unha parte central e logo foi vendose sustituída por unha pantalla, non? Entón, penso que con rapaces de cuarto de ESO, bueno, xa por non falar logo desde bacharelato, claro, así. Bueno, ti anotar, sin dúbida, esta cuestión da comida que ten unha relación moi directa entre os asuntos culinarios e os clubs de lectura de sempre, sexa, non, ao mellor non tanto como que haxa un menú especial feito no comedor, pero cando menos uns bombóns ou un biscoito na mesa. Vale. Sí, Mira, non sei que, Manuel. Nos temos que confesar que utilizamos un reforzador quincenal que é o chocolate. Non o enriquecido. Ahora o noto. Eso é certo. E tamén asumimos na valoración que fixemos do traballo deste ano que unha das primeiras accións que temos que acometer o próximo curso é facer unha presentación para que a xente se una ao club, unha campaña de abonados, en definitiva. Efectivamente. Entonces, eso forma parte do traballo do club. Sí, pero mira, Manolo, eu, por exemplo, este ano empecé así, facendo campaña, anunciando o club para presentar o Día da Biblioteca e non tiven ningún éxito. Entón, tivemos que ir polas aulas, aula por aula, e email a través da dirección ao profesorado. E entón aí empezou a cousa a funcionar. Agora sí que xa se fixan, se hai un cartaz, pero a campaña inicial foi un desastre. E Paula, ti que... Estou pensando que nos en Cervo somos moi afortunadas, porque, é máis, vémonos na obriga a veces de intentamos que non, pero deixar algún neno ou nena fora porque apúntanse moitísimas. Entonces, este ano, por exemplo, partíamos con 2 grupos e ao final fixemos 3 para acollelas a todas. Así que ese problema, sí que é certo que tamén hai comida polo medio, ves? Cal é a marca de chocolate? Nos facemos, como tiñamos o PDI de mensa nen corpore sano, eran merendas saudables. Claro. Pero, Hai, a ver, comida, e hai cosas que son como moi tradicionais. Tamén, bueno, non sei, ao tipo de lectura, adaptarse e estar atentos un pouco na liña do que comenta Merce, non? De decir, bueno, hai clubs temáticos, hai clubs que, non? Quero decir, ás veces non tanto clubs pois porque estean os rapaces nun grupo ou noutro grupo, sino porque este club pois trata de ler novelas deste tipo, ou trata de ler poesía, ou este é un club científico, este é un club de outro tipo, non? Hai, bueno, diversas modalidades, e explorar esas modalidades está moi ben, pero si esta idea de decir, temos que intentar animar e sobre todo a afrontar o reto, non? De traballar a lectura con quen ao mellor non de entrada non ten tantas ganas, non? Ou non lle apetece tanto, ou está, pois eso, como decía Rodrigo, non? Que ten máis distractores, non? Esa é, digamos, unha cosa interesante. Bueno, nos quedaba un punto máis, non? Que comentábamos, pero que tamén ao longo da conversa foi saindo un pouco, non? Sobre o papel que tomamos, o papel que asumimos os coordinadores, non? Nos clubs de lectura, porque toda esta idea de crear espacios de seguridade libres, tranquilos, onde se pode falar, e os rapaces atopan tamén a posibilidade de, bueno, pues, de soltarse un pouco, non? Ten que ver con que esas profes están asumindo un papel diferente, non? En que sentido? Sobre todo. Pois como de guía acompañante, que saben que vas a estar aí durante todo o proceso, que non vas a abandonar, non? Un pouco tirando do proxecto e ofrecendo confianza, e cando hai que decir isto por aquí non pode ir, pois sin ningún problema, non? Entón, eu penso que son guías acompañantes, non? Guías que acompañan máis que, digamos, profes que ensinan, non? Ou que teñen ese coñecemento previo. Claro, que a aprendizaxe xa despois entra por outras vías, non? Eu, no meu caso, e pola miña formación, despois da lectura do libro, eu facíalles unha pequena presentación de cousas da miña interpretación do libro, cousas que eu creía que ao mellor a elas podía resultar difíciles de ver polas referencias culturais que las tiñan en comparación coas miñas. E, bueno, facíais unha pequena presentación, e elas agradecían e dicían, pois mira, pareceme interesante, non se me ocurrira nunca pensar niso. E iso dábanos pé a outro tipo de conversas, e o feito de que sabían que podían falar de calqueira cousa, pois eso sí que era unha comodidade para todo o grupo, e xurdían cousas moi interesantes a partir diso.
claro, como cando che din isto non me gustou nada, porque é estamos certo. lendo isto, e normalmente un libro que non gusta dá pé a falar moito máis que un libro que a nos, gusta. de feito, pasounos co libro de Lolita, que era unha petición de todas, e ao final levaron unha decepción. Dixeron, realmente, era para tanto, dicían, non? Sí. E vos que decides, Manuel? Nos concebemos que hai que axudar a descubrir, porque moitas veces non se descubren as cousas, senón se facilita esa posibilidade, acompañar e despois tamén facer o club moi formal. Por exemplo, nos intercambiámonos comunicación por correo electrónico e convocamos por correo electrónico coa orde do día das tarefas que hai que desenvolver en cada sesión. Entón, chamamos 13ª sesión, 14ª, 15ª. Entón, con esa idea de que estamos compartindo e crecendo todos, medrando xuntos. Mira, está interesante, non? E Paula, vos que? Aí, bueno, comparto o que dixeron os tres, sobre todo o que decía Manolo tamén das relacións horizontais, que eso eu creo que é algo que funciona coas peques. E despois, por exemplo, facíamos dinámicas, eso, pois explicas a dinámica, pero ao final eran eles as que van encamiñando o transcurso da sesión e as que che van pedindo, pois isto gustoume, entonces, como decía Merce, podémoslo volver a facer ou... Entón, son eles e elas as que van solicitando e as que van pedindo e nós as que vamos respondendo ás súas necesidades realmente. Moi E ben. o da formalidade que comenta Manolo, que pode parecer así moi... Nós o que facemos cando hai unha sesión do club xa queda fixada a data da seguinte. En todos os clubs do centro, non é como algo que facemos todo o profesorado. E aparte, digamos, aparte entón de reunións para as xuntanzas habituais, digamos, alrededor das lecturas, de conversa, actividades como pode ser, si se pode, nos momentos finais dunha lectura, pois poder ter unha visita, unha conversa cos propios autores, non? Cos autoras das lecturas. Que outras actividades facedes? Sobre todo, non digo que fagamos aquí un rosario, porque serán moitas, pero sí algunhas que vos parece especialmente interesante recalcar, porque son valiosas ou pensades que aportan, non? Que son as que, bueno, marcan fitos así no percorrido do club durante o ano. Cales resaltaríades vos? Pois, por exemplo, os clubs de lectura de educación infantil, que creo que non comentei que hai dous, remataron con unha actividade de escrita colaborativa, porque centráronse durante todo o curso en álbum ilustrado e ao final, aínda non vin eu o resultado, porque leva unha compañeira, elaboraron un libro que redactaron a partir dunhas pautas e ilustraron a man. Actividades que levan a escribir, non? Claro, lectura que levan a escribir. Os encontros con autores e con autoras normalmente é algo que motiva moito. Nós tivemos este ano no centro a Marina Giver, porque lle deron aquí o premio de álbum ilustrado de Calandraca, e tamén estivo Bonio Fogo. E despois no club de lectura do profesorado visitounos Andrea Nunes Brións e a Vir Lois Pérez, e xusto ese día deu positivo un COVID, entón tamén seguimos co tema COVID a voltas. E unha actividade que, por exemplo, a mí axudoume a afianzar o alumnado da básica foi programar unha saída que era ir a ver unha película en inglés en versión original, entón, e unha exposición aquí en Compostela. Entón, non pensaban que eso fora a ser posible, e foi posible, e entón, aí xa gañamos para o curso que ven, esa xente seguirá ali facendo cola para, porque a nós ninguén nos leva esas cousas, como que non. E fomos a ver sufraxistas en inglés, despois de investigar nos clubs sobre a historia do sufraxismo, que era un tema, pois, que lles entraba aparte na materia de historia,
E despois había aquí unha exposición na Fundación A Banca de Mulleres Indómitas de fotografía e fomos a unha visita guiada, foi unha actividade moi chula. Sí, sí. E actividades que están relacionadas, non, coas lecturas que estabades facendo, pero que amplían unha oferta cultural, non, e que afianzan esa pertenza, porque iso que dis do curso que ven, non, que esta pertenza, non, este asunto que ten tanto que ver cos clubs tamén, non, porque ao final nos resulta reconfortante aos seres humanos sentirnos formar parte de algo, non, de algo interesante no que nos sentimos a gusto e nos genera unha sensación boa, non? Sí, no noso caso, a actividade de pecha que eu non puiden asistir foi unha excursión de un día a ONS, que se fixo esta semana, precisamente. E foi así a actividade estrela. E confío que con iso ter máis alumnado. Igual Canarias podía ter sido outra opción. Nos fixemos a despedida da lectora de sexto que se incorpora ao instituto. Entón aí fixemos un pequeno homenaxe, un regalo e unha cousa un pouco especial, porque é a idea esa de que estamos xuntos e o próximo ano, pois, si quere, pois podría participar, pero probablemente terá outros intereses. E o que non fomos capaces de amañar e tiñámoslo pendente todos os meses era a visita á Biblioteca Pública, que nos convidou a Bibliotecaria Pública de Redondela, que é unha biblioteca moi dinámica e por unhas razóns e outras nunca tuvemos, e iso queda pendente para o próximo ano. E a viaxe foi a actividade estrela e xa estamos preparando onde viaxaremos o próximo ano cos libros, porque é un pouco o que propoño que donde vayamos sexa algo que podamos preparar antes cos lendo, non? Que eso é un pouco, pois eso, camiñar lendo e compartindo. Que bueno, non? Bueno, a mí esqueceuseme, a nosa actividade estrela deste curso foi a elaboración dun caldo de gloria para toda a comunidade educativa e entón pola mañá e pola tarde, no recreo da mañá serviuse en cuncas de barro o caldo de gloria que previamente estiveran investigando a receita, fixeron na cociña e servimos 350 cuncas. Cantas? Porque aparte eu conseguín financiamento e regalamos a cunca tamén, claro. E ao mesmo tempo alumnado de diferentes clubs estaban en diferentes zonas isto era na entrada do CIC lendo poemas de Follas Novas durante toda a mañá que durou e pola tarde. Entón, bueno, quedou moi chula a actividade, porque aparte despois se peleaban para ler, xente que dicía non vou a ler en voz alta, que va, non, pois sí, estivo moi ben. Bueno, podemos imaginar hasta certo punto, Isto é inimaginable casi. Paula, ti que dedías? Nos noso caso sí que somos fieles a facer videoxuntanza ou xuntanza coas autoras do libro. En este curso non foi posible, pero sí que tiveron a posibilidade de contactar con Nadia Gulán, porque o Club de Lectura de Familias leu o seu libro El secreto de mi turbante, e a verdade é que foi unha experiencia moi enriquecedora para as nenas porque coñeceron unha realidade moi distante para eles, é dicir, o conflicto bélico, situación da muller afgana, situación da muller en xeral, entonces foi algo que lle sorprende moitísimo e que foi moi enriquecedor. E despois, como quería compartir unha actividade que fixemos ao final, que emocionoume moito, entón quero compartila con todas vos, e foi unha avaliación figura analóxica coas cartas do Dixit, non sei se o coñecedes, que o xogo é bastante coñecido. Entón puxemos varias cartas e os nenos e as nenas tiñan que escoller a carta que mellor definía para eles o club de lectura.
E a verdad, había cartas de todos os tipos para intentar abrir o ánico o máximo posible, e a verdad que saíron cosas tan preciosas como que para eles a carta era pois, o ábaco cos planetas, porque ler supoñelles viaxar a mundos diferentes, ou unha carta cunha pomba pois, porque lle supoñía volar como, libres como os páxaros, ou un caracol subindo unhas escaleiras enormes, porque para eles ler era medrar e subir alto como iba a subir ese caracol. Entonces, bueno, foi unha reflexión moi bonita e invito-vos a que o fagades porque salen cosas superinteresantes. Sí, hombre, ten que... A ver, invitamos a todos a que fagan avaliación, non? A que dediquen un pouco o tempo, cando redacten a súa memoria, cando antes de rematar cada ano, a repensar un pouco a ver que funcionou mellor, que non. Entón, podemos facer unha cousa, antes de... Bueno, pois o mellor abrir un turno para posibles preguntas ou cuestións que poida haber. Unha última ronda así para pechar con algo que queirades decir, que vos quedara, que vos pareza interesante, non esquecer sobre a vosa experiencia como coordinadores de clubs de lectura, ou xa exprimimos todas as laranxas que levades no peto. Unha última cosa que podedes decir, última cosa, e logo deixamos saber se hai algunha pregunta tamén. Eu levo-me un montón de ideas de aquí. Ti levas un montón de ideas, non queres decir ninguna máis. Paula? Nada, simplemente darvos as grazas por darnos esta oportunidade. Grazas a ti, Pois sí, moitas grazas e tamén o público que está hoxe aquí podería estar aquí perfectamente, entón seguir animándovos a seguir cos clubs de lectura e prendendo esa chispiña en xente nova e non tan nova, non? E que, nada, eu penso que si axudamos a pensar, a que é importante pensar de xeito crítico e non que a consumir produtos que xa nos van como impoñendo, pois xa facemos bastante dentro dos clubs de lectura, non? E Manuel? Nada, grazas dende Laredo. Grazas dende Laredo. É un dos coles máis bonitos de Galicia. Bueno, eso esqueceuse de decilo antes, pero decía con poucos nervios, moita emoción e unha contorna preciosa nun puerto pequeniño na ría de Vigo, maravillosa. Bueno, pois moitas gracias a vos los 4, isto de palla por aquí. Abrimos ahora un momento a posibilidade de que, non sei, se vos quedou algunha dúbida, algo que vos pareza que pode ser interesante ou que queirades preguntarlle a Merce, a Paula, a Rodrigo, a Manuel. Sí. Mira, tes un micro aí, podes utilizarlo se queres para que se escoite a pregunta, sobre todo para os que están máis atrás. Grazas. Boa tarde a todos, moitas grazas polas vosas aportacións, que a mí me axudan un montón, porque para min é o primeiro ano, son de primaria. Entón, a miña pregunta neste caso vai dirixida máis a Paula, porque no caso de Manolo dixo que fixo de xeito virtual, non? Bueno, pareceume entender, non? Que foi de xeito virtual o club, non, fixémolo virtual o pasado curso e presencial este curso. Ben, bueno, entón, un pouco dirixido aos dous, de en que horario facedes o club de lectura, porque eu, por exemplo, utilicei os recreos, pero non sei se hai outras posibilidades de horario para primaria, porque claro, os de secundaria son maiores, os chavales, ou teñen clase pola tarde, pero os de primaria non teñen, e tendo en conta que non queremos deixar ou discriminar a ningunha parte do alumnado, porque no meu caso, por exemplo, son dun centro que utiliza transporte escolar. Entón, eu teño que ter en conta que se non quero deixar a ninguén fora, quero que todos teñan as mesmas posibilidades de participación, en que horario, que non sexa lectivo, podo facer o club de lectura? A pregunta. E o mesmo con respecto a esas saídas. Facíadelas en horario extraescolar tamén ou a pregunta vai por aí? Moitas grazas. Nos claramente facémolo en horario extraescolar, a visita foi un sábado e as sesións son os mércores de 4 a 5
ao mesmo tempo que hai outras actividades que organiza a AMPA do centro. No noso caso, estou na mesma situación na que estás ti e facémolo no horario de recreo. O que pasa é que sí que é certo que o handicap é o tempo é un handicap nalgúnas ocasións porque ves que a sesión queda a metade ou que están salindo cousas moi interesantes e que temos que cortar e é unha pena. Pero tamén dependemos de transporte, de comedor, entón estamos bastante condicionadas con respecto a eso. Sinto non poder axudarte. Non, bueno, axudas, quero decir, son tempos fora do lectivo, os tempos de comedor, os tempos despois de comer, os tempos despois dese tempo, non, na tarde que hai actividades de outro tipo e tal, bueno, en cada centro se van adaptando, non? Máis preguntas? Por aquí. Sí, colle o micro para que se escoite ben a pregunta. Hola, non recordo se foi Paula ou Mercedes que dixestes que tamén funcionaba o club de infantil. De educación infantil, é un Ah, ciclo. de profesorado. É un ciclo de formación profesional. No, é alumnado que estuda ese ciclo. Vale. No. Non somos un cole de e claro, temos club de lectura en quinto, en sexto e de familias, pero claro, infantil pareceme un pouco complicado. Vale, pues bueno, nada. un pouco complicado, depende como o mires, Tamén o miraba complicado Rodrigo cos de cuarto da ESO, e, bueno, Claro. todo ten as súas opinións, Claro, infantil, claro. fanse cruz de lectura e de escritura magníficos, Claro, pero eu son profe de infantil. Claro, por eso pero digo que facemos xa na sabes. aula, claro, pero como club, claro, tiña curiosidade. Pues gracias. É un ciclo de formación profesional de educación infantil. Máis preguntas? Eu teño unha Mira, pregunta. por aí. Gracias, Carlos, con esa elegancia y rapidez y que fluyes por la sala. Eu teño unha pregunta. Hola, boa tarde. A miña pregunta vai sobre todo para, en este caso, as quedades secundaria. ¿Sí? Algúnha vez vos propuxeron isto dá puntos e como afrontades esa pregunta? Sí, se dá puntos. Que dixo? Se dá puntos en algunha materia, quero decir, se o tedes en conta para as notas, de algunha maneira, non sei, porque esa pregunta, bueno, resúltame familiar, entonces, bueno, pues gustaríame saber un pouco como levades. Grazas. A min nunca me fixeron esa pregunta porque é xente que xa participou en anos anteriores, entón xa saben que... De todas maneiras, a xente que participa, eu penso que son xente normalmente con un nivel académico alto, moi alto, eu diría, máis ben, no caso da xente que tiven eu, eran excelentes, con a motivación non só académica, senón de outros ámbitos, xente que toca instrumentos, con coñecemento de outros idiomas, bueno, tanto de alemán como de inglés, francés, alucinante. Entón, en ningún momento xurdiu ese incentivo, non? Ou esa necesidade de incentivo. Sí. Bueno, probablemente os incentivos, falamos deles, non? Foron desgranándose aquí, esa cuestión da pertenza é un gran incentivo, sí. Esa liberdade, esa seguridade, esa atención á diversidade, todos son incentivos e o placer e as saídas e, sobre todo, por suposto... E o chocolate. O chocolate, Algúnha cuestión máis que querades comentar, preguntar, que vos poidan... Sí, eu quería preguntarlle a Rodrigo, que teño aquí apuntado. As túas alumnas leron Frankenstein en versión... No, leímolo en castelán. Ah, leímolo, vale. No, que pensei que era en inglés, digo que... Perdón, sí, Frankenstein leuse en inglés, Sin que é un adaptar. tostón. Sin adaptar. Sí. Eu desaconselleino totalmente, pero elas quixeron ler en inglés e para min... Non é un tostón, pero... Bueno, é superior a iso, diría. Eu leíno en inglés, leera no seu tempo e tiven que volver leelo e recoñezo que non disfrutei nada da lectura. Disfrutei da historia, do que conta unha muller de 19 anos, de 200 anos, de todo o que foi capaz dese universo que foi capaz de crear, pero logo a nivel, penso, a nivel de linguaxe, bueno... A mí me parece complexo para... Complexo e para min aburrido, ademais. Quero dicir, se aburrido hai que dicilo. Era que anoteino antes que... Non porque sexa un libro ten que ser... Quero dicir, tal e como fala o monstro en todas as súas divagacións, bueno, é moi excesivamente descriptivo. Bueno, mirade,
temos que ir pechando esta sesión. Vamos a dar as grazas a Mercedes, a Paula, a Rodrigo e a Manuel pola súa